Na primeira ponencia que quero referir, que é a de Emilio José Insua, faise unha perspectiva de conxunto, unha visión global do que foi este movimento, esta organización política tamén, non só cultural, e, sobre todo, centrada no que foron as razóns que as levaron á súa quebra, á súa fenda, tanto no ideolóxico como no organizativo, a súa ruptura. Unha visión que se vai debullando cronolóxicamente desde a segunda Asamblea de Compostela no ano 19, na que se detectan as primeiras diferencias, hasta o que sería a Asamblea de Monforte, na que se produce esa ruptura definitiva e as súas consecuencias, tanto a través do que representaría a Irmandade da Fala da Coruña e a Irmandade Nacionalista Galega. Nesas razóns que se argumentan a respecto da ruptura, vaise situando máis ou menos en dous bandos unha serie de personalidades que se van ascribindo a unhas teses ideolóxicas determinadas, como poden ser as que el denomina progresistas, onde entraría a participación democrática, o laicismo, a esquerda, frente a outros que son etiquetados como conservadores, donde se lle adxudica a identificación con elitistas, profesionais, dereita, con dúas consecuencias a nivel organizativo, o que podría, nos seus términos, denominarse como os progresistas en canto a tratar de buscar alianzas, colaboracións con outras forzas progresistas frente aos conservadores que terían uns posicionamentos que denominan herméticos, de non colaboración ou o que podemos decir isolacionista, non? Pero, bueno, as dúas polas nas que se esgalla o nacionalismo teñen, ademais, puntos de encontro, obviamente, en canto ao tema cultural, en canto á reivindicación dos intereses do país, as loitas agrarias, etc., tal como nos comenta. Esta ruptura, esta escisión, tamén no escenario da ditadura de Primo de Rivera terá dúas plasmacións máis ou menos diferenciadas, o que pode ser unha posición máis de confronto directo que representaría a Irmandade da Fala da Coruña frente a unha posición inicialmente colaboracionista coa ditadura que podería representar a nacionalista galega. Aínda que é certo que finalmente hai un desengano por parte das posicións máis colaboracionistas a respecto do que representa a ditadura de Primo de Rivera e unha maior confluencia, incluso trasvase de membros destas opcións a respecto da Irmandade da Fala da Coruña, como é o caso de Antón Vilar Ponte, non? En calquera caso, esta fenda é profunda, segundo a perspectiva do ponente, fai imposible, como di el, a unidade imposible, que, rematado este período, se produzca unha reunificación na sexta Asamblea. Ben, a segunda ponencia que quero referirme é a de, xa máis brevemente, non? Para dar pé, sobre todo, ao debate, porque senón entendo que todo o mundo leva as ponencias,
ainda que é moito entender, pero, bueno, o importante é que despois teñamos a ocasión de confrontar estas cuestións que se están plantexando, polo menos no resume. No caso de Ramón Hermida e a súa ponencia de 40 nomes para un centenario, que consiste fundamentalmente nunha especie de inventario de vítimas da represión franquista. Non me vou a parar, máis que dar conta de que se os clasifica en función dos diferentes graus de represión, en función tamén da evolución ideolóxica que van tendo con posterioridade, que, inda que moitos, ou case todos, empezan como nacionalistas, non chegan ao 36 con esa ideoloxía, non? En calquera caso, sí que teñen ese origen, esa chega ao nacionalismo na época das Irmandades. Tamén os diferentes espacios territoriais que poden explicar outras dinámicas represivas duns sitios a respecto de outros, non? Pero o fundamental é tamén o debate que plantexa Ramón Hermida sobre o que el chama o memoricidio, non? De como é xestionada esta memoria da represión nacionalista e como hai un nacionalismo que acorda non esquecer e como hai o que solemos chamar un piñeirismo que é militante da desmemoria ou ten unhas posicións a respecto do que se chamaría a liorta das efemérides moi diferente da que ten o nacionalismo histórico, non? Ben, temos xa, para entrar máis polo miúdo, outras ponencias que concretan nun espacio determinado como é o de Viveiro, que é tan relevante para a historia das Irmandades e do nacionalismo en xeral, como en dúas figuras centrais, que son os irmáns Vilar Ponte, que é a ponencia de Carlos Nuevo. Nela fálasenos destes dous protagonistas fundamentais desde o punto de vista organizativo, pero sobre todo da fixación ideolóxica do que foron as Irmandades e do que é o nacionalismo, pero tamén contextualiza nas dinámicas locais que explican algunhas cousas que afectan personalmente a estas figuras e, por tanto, a súa obra e o seu pensamento. Por decirlo así, eles teñen que mobilizar os recursos que teñen a man. E eses recursos en cada concello son distintos. E a análise que fai da dinámica local Carlos Nuevo permite explicar, por exemplo, esa relación co socialismo que ten, con García Tadel en concreto, que ten Ramón Vilar Ponte. E como as fabas son contadas en cada sitio e se teñen que articular alianzas políticas co que hai e como é necesario nas dinámicas locais conciliar o que é a súa situación sobre o terreno coas súas conviccións máis de ámbito nacional, non? Bueno, pasando xa a unha desas dúas figuras que precisamente é a menos coñecida, ainda que leva anos recuperándose, como é a de Ramón Vilar Ponte, temos a ponencia de Xurxo Martínez González, que xa leva anos precisamente nesta teima de recuperar a súa figura e nos relata como lle afectou en concreto a represión e o que eso supuxo para o legado e a memoria do que foi a historia das Irmandades que el pretendía difundir ou divulgar ou manter, como lle afectou a nivel persoal e como afectou a nivel do seu pensamento e da súa obra, claro. E tamén como se resistiu a esa represión
como se resistiu ao silenciamento e á desmemoria, e das consecuencias que tería esa resistencia, concretamente o seu discurso de ingreso na Real Academia Galega, no que se refería precisamente a recuperar a historia e a memoria das Irmandades, e apuntando que mesmo pode que esas consecuencias chegaran a abarcar o que foi a súa propia morte vítima dunha malleira dos falanxistas. Pero non só as consecuencias que tería para él, sino tamén para a propia academia, para o idioma e para outros correligionarios que verían como ese acto heroico de intervir en galego, de recordar as irmandades e todo eso, sería reprimido polo réxime, non? Temos outra ponencia de outra figura que precisamente é tamén pouco coñecida, menos incluso que Ramón Vilar Ponte, pero a este respecto hai unha reflexión sobre por que se coñecen uns máis que outros e en que medida estas figuras que teñen méritos de abondo para ser recordados e ser homenaxeados ou divulgados son esquecidos, non? Que pode influir nese aspecto, que é a ponencia Salvador Mosteiro, un médico ao servicio da lingua que fai precisamente unha... Bueno, nós na nosa zona chamámoslle bisobriños. Non sei como. Ele era tío avó, non? Para teu... Adela Figueroa, non firmaxe, só non aparece xa, pero na ponencia. Bueno, pois... Bueno, ben, pois fai unha achega precisamente familiar e afectiva e persoal, que é tamén un elemento importante para comprender e recuperar figuras tan relevantes pero tan pouco coñecidas como a de Salvador Mosteiro, non? Da que dá conta de moitas dos seus méritos, da labor tanto no plano organizativo como nas publicacións ou colaboracións no marco teórico, non? Pero dicía eu que se apunta unha posible explicación deste esquecemento na súa posición sobre a opción ortográfica que el defende, que é a reintegracionista, non? Ainda que tamén se di que dentro do propio movimento reintegracionista actual tampouco de que se acorde moito del, non? Temos tamén outra ponencia sobre outro caso de unha persoa que suele ter un papel secundario, sobre todo no seo de unha familia na que hai outro componente máis coñecido, que é o Sir Lacouto, que é o caso de Ramiro, non? Cando é precisamente el, dentro da propia familia, como se indica no título tamén en América, o iniciador ou pioneiro, non? O título da ponencia de Xosé Lois Pastoriza Rozas é Ramiro Isla Couto, pioneiro do nacionalismo alén-mar. Faise unha recuperación desta figura precisamente a través del tamén do labor da emigración, a súa chega para o nacionalismo. Moitas outras figuras que pasaron pola emigración, como Cabanillas, como Vilar Ponte, como Roberto Blanco Torres, das Irmandades da Fala, vexo que non se fai moito referencia a súa influencia do seu paso pola emigración para a súa conformación ideolóxica, non? Pero os escenarios de alén-mar, lonxe da terra, son ás veces os escenarios máis axeitados para tomar conciencia da propia terra, máis que o propio país, non? Porque cando efectivamente, se di que o nacionalismo se cura viaxando, pero a experiencia é que
todas unha xeira de persoas toman conciencia do país, na súa emigración, fora do propio país, non? Que aquí, polo menos no caso de Ramiro Isla Couto, que se marcha da Estrada, era originario da Estrada, non temos constancia da súa participación nestas importantes cita electoral que se dá no ano 18, na que o nacionalismo se xogaba tanto, pero sí que, polo que vemos, se produce alén mar en Argentina unha toma de conciencia sobre a realidade do país, sobre o nacionalismo, que será fundamental para a súa evolución ideolóxica e as súas aportacións ao propio nacionalismo desde Bos Aires, non? Como é a través da Sociedade Nacionalista Pondal ou a través do xornal A Fouce, non? Desde o punto de vista o que sería unha achega teórica o que podemos chamar un nacionalismo arredista ou explícitamente independentista. Por último, presento un relatorio sobre as eleccións do ano 18 porque penso que é importante ver o que supuxo esa experiencia de pasar ao nacionalismo polas urnas, non? Unha experiencia que foi posible en poucos espacios, pero concretamente un deles se citou antes, o de Celanova, outro o caso da Estrada, que é o que estudo eu, non? Pero que foi posible aproveitando as circunstancias que se daban a nivel local. E, de alguma maneira, o que trato é de conectar como realmente hai unha conexión entre as loitas ou as dialécticas políticas locais coa necesidade que a nivel nacional había de buscar unha fenda por onde entrar nese ámbito, que é o da selección, non? Nese ámbito que hasta ese momento estaba vedado ao nacionalismo. Toparon esas vías que con unha sorte bastante adversa, pero que para os seus protagonistas, sobre todo no caso da Estrada, Porteiro Garea, eran pasos irreversibles, non? El, efectivamente, morre moi novo, pero el ten claro que o nacionalismo ten carácter sustancial como tal para presentarse como oferta diferenciada ao electorado, como ten un obxectivo que é a liberación dun país suficientemente importante como para non subordinar a outras posibles liortas ideolóxicas que puidera haber e como tal tiña que sosterse e defenderse nas urnas, non? E, por tanto, el morre convencido de que se vai ir ás eleccións do ano 19 e que se vai ir ás seguintes citas electorais hasta que se consigan os obxectivos políticos que se marcan na Asamblea do ano 18, na Asamblea Nacionalista do ano 18, non? En calquera caso, é certo que se produce un revés electoral, un pucheirazo realmente, e é certo que se produce unha represión anterior ao que podía ser a represión de Primo de Rivera ou outro tipo de represións, pero é unha represión que o propio Losada analiza e considera que non compensa para presentarse ás eleccións do 19 en concreto, o custe persoal que lle tería, e sobre todo vendo a tropa que tiña, no sentido de que efectivamente non estaban fogueados para aguantar a represión que lles veo en riba polo feito de desafiar e retar ao Estado. Por primeira vez, efectivamente, como dixo Paco antes, o nacionalismo ten claro, dá
dá ese salto de que hai que buscar solucións ao país sin intermediación de ninguén do Estado, senón por nós propios, incluso desprendéndonos dese Estado que nos impide resolver os nosos problemas. Esa adversidade, esa represión, levará que haxa desercións e haxa, como sempre, persoas que consideran que é importante, dado ese marco represivo, priorizar, apoiar ou subordinarse a forzas estatais que estén dispostas a modificar ese marco, a manterse nas posicións propias de defensa do país de xeito autónomo e independente. Entonces, esa cita electoral é tamén unha oportunidade de analizar como se leva o nacionalismo coas urnas, e a dificultade que ten un discurso como que ten o nacionalismo para topar unha clienteira electoral que resulte atractivo de cara a ter éxito nese escenario tan difícil para o nacionalismo nun país coa conciencia nacional que sabedes que hai. E nada máis.